Comeza a da escola. Titulares. Sexto vendes participar cunha curtametraxe no Festival de Cine de Alicante. A exalumna Nara Castro foi un documental sobre o colexio. O vindeiro venres, aínda que non haberá clase, podemos disfrutar do eclipse do sol. O pasado xoves, en Alicante, durante o Festival de Cine, proxectáronse unha serie de cortametraxes escolares que participaron no curso de Educación 2015. Aínda que non acadamos o palmarés, o noso curto, Julieta, foi un dos proxectados. Dende hoxe podedes disfrutar de curtametraxe no blog da Radio Televisión. A exalumna Nara Castro realizou un traballo para o LES Concepción Arenal sobre o noso colexio. Para elo fixo unha serie de preguntas aos tres dos seus profesores por aquel entón. Cousa bonita que tamén podedes ver no blog da Radio Televisión. Albóndigas, profe Torregrosa, albóndigas el remojo. En fin, o monitor deportivo empecé xa con moi cedo, 14, 15 anos, e a partir de aí decidí continuar coa tarefa de pedagogía e de educación. Es decir, que te marquen los fallos, no, que te marquen las cosas buenas, las cosas positivas que tenemos. Son muchas. They tell you it's not worth the price, so just let it go. O vindeiro venres non haberá clases sen declarar o día de festivo en toda Galicia. En Bargantes, a iso das 11 na mañá, poderemos disfrutar dun eclipse de sol, que aquí en Galicia será un dos puntos da península onde mellor se vexe. Que é un eclipse de sol? Así nos responde o noso compis de primeiro. Cuando la luna se pone delante del sol. Que un día se pone de noche. De noche, día. La luna se pone delante del sol. Cuando se pone a lúa delante do sol. E sabías que o próximo venres vai haber un eclipse? Pues claro. Non esquezas que non debes mirar ao sol durante o eclipse, aínda que pareza que non falla dano aos raios de sol. Seguen a chegar aos nosos ollos. Para facelo existen técnicas moi sinxelas, fora dos típicos cristais de soldador que moitos papis e avós poden ter, podemos usar un simple cartón ou papel do seguinte xeito. Aínda que todo dependerá do propósito meteorolóxico, a ver que nos guíe un meteorudi. Ver o eclipse en Ferrol parece que será complicado, porque a probabilidade de ceos alumbrados é moi alta. A xornada de mañá pasado estará marcada por ventos frouxos do norte, que con a situación de transición traerán ceos alumbrados con posibilidad de alguna chuvia leve con tantos máis ao norte. O fin de semana amófase despexado, aínda que con ese vento do norte que deixará o panorama fresco. Isto é todo por esta semana. Vémonos para que ven, aquí en Teleludi.